Moi bons días, benvidas e benvidas ao concerto. Hoxe comezamos o noso paseo dende a Avenida Santiago de Cuba ata Mazarenos. Deixaremos a través da música e o teatro a Galicia de principios do século XX para contarlles a historia de Carmen, Manuel e o seu fillo Xesusiño, na que vai quedar plasmada a importancia que tivo a emigración na sociedade galega. Contamos para este concerto con un amplo elenco de colaboradores que lle chegamos no programa de man. Tamén no programa de man lle chegamos sempre dúas imaxes relacionadas co paseo e teñen pola parte de atrás toda a información dos concertos da banda hasta as festas da Ascensión do 2 de xullo. Así que, para todos vostedes, a historia de Carmen, sempre túa.
Ainda vemos partir unha perna. Ti agárrate a min e non teñas medo. Isto está moi escuro, Manuel. Vai a modiño, anda. A modiño sí, pero logo a pasar o camión do leite, que me levará a coller autobús de liña. E se o perdes, non é pena ninguna. É moita, Carmen. Perdo o barco para Cuba. E mira, e toda esta xente trátame agardando o camión do leite. Ai, mira! Aí está a banda. Sí, están de festas na vila. Ben, sentemos nese banco. Ai, Manueliño, que tristura teño na alma. Non te vayas, ó. Xa sairemos desta como sexa. O importante é estarmos xuntos no camiño da vida. Acouga, todo a ir ben. Ti mira pola casa e polos bens. E coida do cativo. Daqui en 2 veráns estou de volta. Pero xa non terei os teus bicos e loumiños na miña pel, nin esas apertas túas que me fan sentir acougada e protexida. O tempo logo pasa, Carmen. E sabes que teño traballo alá. E irei mandar cartos para casa. Non quero que vos falte de nada. En canto volva, rematamos a casa, mercamos algúns bens e a gozar. A gozar. Os bens non o son todo. Eu prefiro terte aquí ao meu carón. Oxalá non marchases tan lonxe.
Rapaciñas cando nos atopamos na fonte. O Gumersindo máis eu fixeramos unha parada para beberar os cabalos. Daquela, fixámonos en dúas rapaciñas que estaban a lavar a roupa. Unha delas refulxía con luz propia. A mesma virxe parecía. Os seus cabelos semellaban ouro e os ollos diamantes. Que fermosa eras, miña nena. E ti, que me soltaches con aires de chulito. Non sabíamos que nesta aldea había mozas tan guapas. Pero non me fixeche caso. Porque meus pais teñen medito que non falase con descoñecidos. Velimos bailar. Sabes, mentras bailábamos, veo unha lembranza aquel día da romería, cando viñeches a Carme a bailar. Sí, levabas un vestido negro coa chaqueta de raso. Ou era un mantelo de Manila, non me lembro moi ben. Cantas horas pasei cosendo naquel vestido. Ainda recordo as miradas dos retranqueiros e o ruxe das larapetas. Unha filla de caseiros, pobre, e tan pouca cousa, bailando co mozo máis guapo da contorna. Lembro que cando rematamos dixeches: esa beleza muller. Lembraste? E non me ia lembrar. Segue sendo esa beleza.
foches a moza máis riquiña deste lugar. Como que foches? E logo non ves que ainda o son? Digo que esa é terta desconfiada. E máis tiña que selo. Bah, e logo, non lembras o día que che dixen hoxe vou te levar a un sitio moi fermoso da cabalo? Ben me lembro, sí. É ben que desconfiabas de min. Pero fun A base de moito porfiar. días no teu cabalo branco. E eu no cabalo da casa, que nunca tiña presa por chegar. Pasamos o foxo, a pena e curantes. E cando pasamos por aquela igrexa, con aquel campanario tan alto, chegamos. Lembraste? Era un recuncho tan fermoso. Os paxariños cantando a máis non poder. A auga dos ríos limpa como un espello. Os campos que convidaban a deitarnos neles. E as bolboretas rebolindo todas como se quixesen darnos a benvida. Era un recuncho tan acolledor. Pero sigue, non pares agora, muller. Conta iso que aconteceu ali. Que lean o libro! Mira que ruim. Xa está aí o camión do leite. Teño que marchar. Non te vayas, Manuel. Non te vayas. Sabes que teño traballo lá, teño vos amigos que necesitamos ir. Xa sairemos desta como sexa. Eu prefiero terte aquí a ter todo o ouro do mundo. Precisamos os cartos, Carme. Eu quero erguerme contigo cada mañá. Non quero outro do mundo. Teño que marchar. No, Manuel, non me deixes. Manuel, non me deixes só. Déixame, Carme, déixame. Manuel.
escoita o galo. Xa se escoitan os primeiros paxariños da mañá. Esta noite despertou o zoar do vento. Ou quizás foi o rinchar do rato no faiado. Tamén puido ser a tristura que levo no corazón. Ese corazón que tanto me fixo sufrir na vida. Erguínme cedo, e despois de lavarme na almofía, fun recoller os garabullos para acender o lume. As miñas irmás dormen, igual que o meu fillo Xesús, que é quen máis me axuda nesta vida a tirar para adiante. Dende a túa marcha, os días fánseme moi costa arriba. Teño que escribirche, aleirarche a alma, a ti, a quen garda estes papéis cheos de sentimentos en algún lugar deste mundo. Necesito escribirche. Non sei se porque me sinto soa no medio de tanta xente ou por afogar as penas. Teño tanto que contarche. Meu cariñoso marido, que morriña teño do teu agarimo. Non sabe un o que ten ata que deixa de telo. Agardo que cando leas esta carta esteas ben de saúde. Nós aquí estamos ben. Todos, menos o pequeno Xesús, que colleu unha catarreira e tiven que ir a buscar o médico de Moreira. Non hai maneira de apousalo. Sempre anda a enredar na leira. Tanto ten que faga sol como a que chova. Disme que non queres que pasemos falta de nada, que para eso emigraches. Moitas grazas, meu rei. Pero nós preferíamos terte aquí, connosco. Quero que saibas que boto moito de menos estar ao teu carón. Nada máis. Recordos da familia e dos veciños. E o máis importante, picos e apertas da túa muller e do teu fillo, que tanto te quere.
o primeiro Nadal que paso sen o seu cariño. E bótase moito en falta. Nada é o mesmo sen el. A noite boa foi máis de tristura que de alegría, pensando nos que marcharon para o ceo ou nos que están lonxe daqui. Por que quereremos ter o mellor cabalo, o mellor traxe, a mellor casa, se con menos xa se pode vivir? Non paga a pena ter moitos bens, se iso nos parte a alma cada día e nos afasta de olhar as cousas fermosas que temos ao noso redor e nos afasta da compañía do noso home cada día. Por que? Para que? Se con menos xa se pode vivir. Non te esquezas de volver, meu queridinho. Aquí te estarei agardando. Meu cariñoso Manuel, que ganas teño de abrazarte. Queira Deus que esteas ben de saúde. Na casa todos imos ben. Disme que che veñen á lembranza as festas do San Pedro. Levar o santo en procesión, as bombas de Palenque, comer o caldo, o doce de galletas. Mágoa, que non poidas vir desta vez. Estamos todos desexando que volvas. Como sinto na alma aquelas músicas do San Pedro.
que mire por ti. Nos aquí imos indo. E o Xexuxiño hai 15 días que camiña só. Dá gusto velo andar, e se escoitaras falar. Xa comeza a porlles nomes ás cousas. Ofrecémoslle o Santo Domingo de Moreira, que cando o cativo comezase a falar, iríamos oír unha misa rezada e a procesión. Non te esquezas de volver, meu queridiño. Aquí te estarei agardando. Meu querido e apreciado Manueliño, mela aquí che estou na eira, mirando como o sol vai dormir e sai a lúa. Vai un pouco de fresco, pero este manto de estrelas tan fermoso faime acougar e poñerme a escribir esta carta. Hoxe espertei dun doce soño e decidín erguerme para contarcho. Soñei que paseábamos da man, como a dous noivos. Todo era paz, felicidade. Non sentía doenzas no corpo, mesmo semella que fose levada polo vento. Canto boto de menos os teus bicos, as túas apertas, eses teus ollos a mirarme con ese sorriso pícaro. Non pensaba daquela que nun tempo embarcarías e marcharías lonxe de min, sen data de volta.
Manueliño. O outro día levei o susto da miña vida. Resulta que Carmela estaba agripada e pedinlle que quedase co cativo. Fun cogando para a ferrada, solteino para que pacese e sentei no xibadeiro. Boteiche unha boa soneca. Nisto, algo fixo que abrixe os ollos. Erguínme e cando me dei a volta, ali estaba, cos ollos cravados en min. Non se movía, mais ben estábamos un fite, mirando un para o outro. Botei un ollo a un lado e vin un pau. Collín valentía, erguín o pau e ras! Xa podo dicir que vin o lobo. Meu estimado marido, estivenche moi preocupada. Levo case un mes sen saber de ti e non sabes o que unha sofre. Sempre pensa no malo. Ata matinei se che parecera mal algún dito ou feito. A túa carta non é moi longa. Preguntas por Xesuxiño. Chama todos os días por ti, subido nas escaleiras do cabaz. Hola. Xa di papá moi clariño, pero é un rabudo. Cando ceibamos no can na noitiña, gusta enredar con el. Corren un detrás do outro. Tíranse ao chan e acaban feitos uns barredoiros. Deus queira que non lo conserve e fagamos del un home de ben. Vente, vamos. Moi ben. Alabado sexa Deus, meu home. Xa esquecín cando foi a túa última carta. E o meu corazón non se atopa para desgustos. Sabes que as túas cartas son o meu consolo. Sempre estás nos meus pensamentos. Xa sei que dirás
que non me queixe, que teño xente ao meu carón. Pero unha non pode estar leda cando a persoa namorada está lonxe dunha. Cóntasme que te atopas moi canso, que a túa saúde non anda moi ben. Válgame Deus, non me digas iso, que entón xa te leo máis. Ven para aquí, deixa-o todo. Queremos que esteas aquí, con nós. Fasnos falta. E malo será que non saiamos para adiante co que eran as terras e os animais. Foron pasando as noites que o noso Creador fixo para descansar o lombo. Pero cando unha ten tristura no corazón, non é capaz de pechar no ollo. Seguiron pasando os solpores, os abrentes, os veráns e os invernos, as medras do neno, e ele nunca chegou. Pasaron 18 anos daquela derradeira carta na que escribía que volvería. Pero non voltou. Tristura, angustia, vaguas nos ollos, ollos que non podían erguer a ollada. Unha mañá cedo, mentras eu muxía, entrou o meu fillo Xesús correndo como un lóstrego no curral. Traía unha carta, e era dele. Deixeino todo e marchei para o meu cuarto. Sentada nun tallo, puxeme a mirala por fora. Tiña medo dunha mala nova. Non quería lela. Só quería tela nos meus brazos, sentila. Pero pasado un tempo, puxenme a lela. Querida Carmen, agardo que vos atopedes ben de saúde, ti e o meniño. Sinto non escribir durante este tempo. Non me portei ben. Non fun bo marido. Soamente desexo que me poidades perdoar. Nestes intres atópome enfermo e só desexo regresar á terra que me viu medrar para estar coa miña familia. Pasaron varios meses sen novas del, ata que un día petaron á porta. Era o carteiro. Viña avisar de que chegara unha maleta de Cuba para nós. Ese mesmo día fomos co carro a buscala, coa intriga
de que chegaron a maleta antes ca el. Gardámola un xoito e esperamos un longo tempo. Pasaron varios meses, pero el non voltou.